Señor Presidente, señorías, estamos hoxe convocados por vez primeira nesta legislatura para o debate anual sobre política xeral da Comunidade Autónoma. É o primeiro que se convoca tras a reforma do regulamento da Cámara de 2015, que o incluiu. Celébrase o ano de terse celebrado as eleccións autonómicas que avaliaron a reelección do presidente Alberto Núñez Feijóo cunha maioría máis amplia que tivera a primeira vez que contou co confianza da Cámara. É un debate, efectivamente, de política xeral para render contas, analizar a situación e presentar propostas de futuro que evidencian a normalidade e a estabilidade institucional que preside a nosa comunidade autónoma. Unha característica que hoxe, máis que nunca, atendendo a grave situación provocada en Cataluña por unha maioría parlamentaria independentista, que non unha maioría elexida pola maioría dos votantes, que ten pechado o Parlamento Autonómico catalán, esta circunstancia é conveniente destacala, a da normalidade. É o primeiro debate sobre política xeral desta legislatura, pero é o sétimo do presidente, dun presidente que saíu reforzado por dúas veces das eleccións e, polo tanto, é o sétimo dun ciclo político que se inicia no ano 2009. Naquelas, no ano 2009, Galicia xa arrastraba un ano da peor crise económica que afrontou o noso país. No segundo trimestre do 2009, o PIB caía un 4,5%, na maior caída da produción que se recorda. Como consecuencia, o paro incrementábase de forma particularmente intensa, nun menos 32% caía o rexistrado e nun menos 4,7% caía a afiliación á Seguridade Social, é dicir, nada menos que 50.000 persoas perderan o seu emprego no ano previo a que o Partido Popular de Galicia asumise a responsabilidade de gobernar no ano do 2009. Un tempo, por certo, en que dous dos portavoces que me precederon no uso da palabra apoiaban a maioría que facía presuntamente políticas de loita contra o desemprego. Hoxe sabemos por que pasou todo isto. A desregulamentación dos mercados financeiros inspirada nun irracional neoliberalismo anarcoide, unida á globalización da sociedade mundial como consecuencia das novas tecnoloxías da comunicación, provocaron o colapso do sistema financiero internacional. Ese colapso freou a economía real, co que a crise financiera sucedeu unha crise económica. O desemprego que xerou a crise económica trouxo a súa vez desigualdade como consecuencia da caída da recadación dos tributos, multiplicada polo carácter progresivo do conxunto do sistema tributario, puxo en perigo o estado de benestar. A treboada perfecta. Máis necesidades, menos recursos e, polo tanto, un forte impacto social. E como tantas veces na historia, a crise social provocou unha crise política, a maior que está a vivir España desde a transición. Vellas ideas populistas, extremistas e nacionalistas, defensoras de solucións tan radicais e simples como inútiles para resolver a complexidade dos problemas sociais, atoparon a cubillo no malestar social que a crise provocara e puxeron en cuestión o sistema de valores e as regras democráticas que fixeron progresar a tantos países despois da Segunda Guerra Mundial na Europa continental. Como entre eles a España, o quinto país do mundo que máis creceu nos últimos 40 anos. Deste xeito, a crise financeira seguiu nunha crise económica que provocou unha crise social que nos levou a unha crise política. Unha secuencia que non só azoutou a Galicia, sino a maioría dos países occidentais, que fixeron caer gobernos como os de Cameron e Hollande, que provocou a emerxencia de novos líderes como Trump ou de movementos antisistema, tanto pola extrema dereita como pola extrema esquerda, que só nun contexto crítico e socialmente convulso puideron prosperar en Europa, e Galicia incluída. España non foi unha excepción e se acentuou a crise pola febleza dunha economía máis endebedada no exterior, que adicara os recursos prestados a xuros baixos, porque os xuros xa estaban baixos entón, tras a introducción do euro, para inflar unha xigantesca burbulla inmobiliaria que estoupou inmediatamente despois de desencadenarse a crise financeira. Como consecuencia, a nosa crise económica foi máis fonda que no resto da Unión Europea e o paro acadou récords históricos. A consecuente crise social provocou unha crise política e foi neste contexto no que se produciu a dispersión do voto ao calor de novas forzas políticas, en particular as populistas. É precisamente nese contexto económico de crise social e auxe das novas forzas políticas populistas no que Alberto Núñez Feijóo e o Partido Popular de Galicia asumen a responsabilidade de gobernar. E a extraordinaria, por infrecuente concatenación de maiorías acadadas polo presidente Alberto Núñez Feijóo,
e o grupo que teño a honra de representar unha vez máis neste debate, o Grupo Parlamentario Popular, dan conta de que fronte ás prediccións apocalípticas de quen exerceu a oposición nos últimos 8 anos, chegouse a afirmar nesta Cámara que as eleccións do 2012 eran as últimas eleccións autonómicas que se ian a celebrar porque o pobo ia ocupar as institucións e asumir o goberno, pois o que ten demostrado este goberno e este grupo é que é posible sair da crise e manter a estabilidade institucional e que, por tanto, con boa xestión, boas políticas e responsabilidade pode gañarse a confianza maioritaria dos electores sen necesidade de procurar un inimigo externo ao que botar as culpas, sexa este unha negra troika europea ou unha España ladroa. Pois ben, señorías, para saber onde estamos e unha vez recordado de onde vimos, e antes de reflexionar a onde queremos ir, é conveniente salientar, primeiro, que a crise financiera xa está superada e novas regulamentacións comunitarias e un maior control por parte do Banco Central Europeo exercen un control que fai máis solvente o conxunto do sistema. Hoxe o crédito aos emprendedores non é un problema e mesmo a Xunta está a impulsar, como anunciou hoxe o presidente, o financiamento de proxectos innovadores en Galicia. Segundo, que a crise económica entendida no seu senso técnico de recesión como concatenación de períodos de decrecemento ou caída do PIB quedou atrás, xa vai pola popa. Terceiro, que a crise social permanece entre nós, pero que os seus efectos en Galicia teñen sido e son menos intensos que no conxunto de España. Cuarto, que, polo tanto, o obxectivo deste goberno para o futuro, e como expuxo o presidente esta mañá, non pode ser outro que reforzar e consolidar o crecemento económico que xera emprego e mellorar o sistema de benestar que entre todos construímos. E quinto, que a estabilidade política de Galicia é a mellor garantía para a consecución deses obxectivos, pero que sobre esa estabilidade hai unha ameaza, que é a inestabilidade institucional que pode provocar o desacato á orde constitucional na Comunidade Autónoma de Cataluña e que incida no conxunto de España e tamén en Galicia. Señorías, a economía galega leva 2 anos crecendo consistentemente. Se no período 2008-2014 o descenso do PIB foi de media ao ano do menos 1,2, no período 2014-2016 o incremento foi do 2,6. No último ano do período, 2016, a taxa de crecemento superou a excelente taxa española do 3,2, acadando o 3,4, 2 décimas máis, e 1,5 décimas máis que a media do crecemento na Unión Europea. A economía galega, que leva desde o 2013 encadeando taxas intertrimestrais de crecemento positivas, o que marca claramente a saída técnica da recesión, segue a crecer no 2017, no segundo trimestre, a taxas interanuais superiores ao 3,2, unha décima máis que a española, ou de acordo co recentemente publicado indicador a Banca Foro de Conxuntura Económica, a taxas do 3,5% no pasado mes de xullo. E o que é máis importante, en termos de PIB per cápita, Galicia acadou no ano 2016 o valor de converxencia coa economía española máis alto da súa historia, 89,1%, sobre a media de España 100. E así, desde o ano 2000, no que Galicia se atopaba en termos de PIB per cápita nun 77,6 da media España 100, no terceiro lugar por abaixo de todas as comunidades autónomas, só empeorado por Andalucía e Extremadura, na actualidade atópase no 10º lugar, unha escalada de 7 postos, 2 deles desde o ano 2016, na que superamos en PIB habitante Asturias, Valencia, Canarias, entre outras comunidades autónomas. O crecemento económico sustentouse fundamentalmente na demanda interna, cunha chega de 2,5 puntos e unha millora no sector exterior cunha chega de 0,6 puntos. Pero é máis relevante ver a relevancia desta situación económica botándolle unha ollada ao PIB desde a perspectiva da oferta, que reflicte un cambio na estructura produtiva de Galicia desde o ano 2009, cunha clara recuperación ao PIB da agricultura e a pesca, que pasou do 4,2 ao 4,6, unha suba da aportación da industria do 16,4 ao 16,6, unha caída da construcción do 10,9 ao 6% e unha suba dos servizos do 60,3 ao 63,2. É dicir, como adoita explicar o conselleiro de Facenda, un crecimento san. E, lóxicamente, este crecemento estáse a traducir en melloras de emprego. No segundo trimestre de 2017, a ocupación aumentou en todos os sectores, agás a construción, onde caeu nun 5,6.
Na industria e na construción, sin embargo, incrementáronse máis os ocupados en Galicia que no conxunto de España. E non obstante, foi nos servicios onde a ocupación creceu máis en España, un 1,9 fronte a Galicia, un 0,6, o cal pode ser unha explicación do diferencial de creación de emprego entre o territorio nacional e Galicia. Respecto do trimestre anterior, a ocupación creceu en Galicia un 2,3, unha décima menos que no conxunto de España. En relación á evolución do paro, segundo a EPA, o número de parados nos 2 últimos anos diminuiu máis en Galicia que en España e no segundo trimestre do ano había 201.500 parados en Galicia, o que implica unha reducción do 9,6%. Certamente estamos a crear emprego, pero tamén é certo que o crecemento total da ocupación é menor en Galicia que en España e por iso aplaudimos e apreciamos as medidas que para dinamizar o emprego propuxo esta mañá o presidente da Cámara. En primeiro lugar e sobre todo polos seus efectos a longo prazo os referidos á educación e nomeadamente á formación profesional. Hoxe hai en Galicia un 47% de prazas máis que había no ano 2009 e estánse a impulsar novos modelos de formación e inserción laboral como a formación profesional dual. Unha empregabilidade do 80% reflicte a importancia de abrir prazas na formación profesional e ciclos, en vez de pechar ciclos formativos, sobre todo no rural, que foi o que fixo o bipartito, que nos deixou 13.600 alumnos menos na formación profesional con relación ao ano 2005. Hoxe, e insisto que con un 80% de empregabilidade ao remate dos estudios, o número de matrículas de estudantes de formación profesional é superior en Galicia aos que se matriculan no bacharelato. En estas cifras, Galicia aproxímase máis a Alemanha do que a media de España. En segundo lugar, o apoio aos traballadores autónomos e aos emprendedores, que facilita con medidas como a extensión da tarifa plana dos 50 euros durante un ano máis, a creación do bono autónomo de 3.000 euros ou as que favorecen a conciliación dos autónomos. En terceiro lugar, apoiando as empresas con financiamento, con axudas para I+D+I, incentivando a Industria 4.0 e acompañando a internacionalización. E apoiando as empresas que crean emprego en Galicia con novas iniciativas, como a que o noso grupo está a tramitar nesta Cámara, refírome á Lei de Fomento de Implantación Empresarial. Unha lei que trata de simplificar a tramitación administrativa dos proxectos sen reducir a protección ambiental, que incentiva fiscalmente as empresas que ocupen terreos en Galicia, terreos en polígonos industriais, e que facilita o desenvolvemento de solo empresarial ante a crecente demanda de chan, para que a falla de oferta non sexa a principal desvantaxe competitiva co norte de Portugal. Nesta lei, señorías, estamos, como sempre, abertos ao acordo. Trátase de favorecer a implantación de empresas para que creen traballo e impedir a deslocalización a outros países por falta de solo e o consecuente arrastre de postos de traballo. En definitiva, as cifras demostran que a crise económica está atrás e que agora toca consolidar o crecemento dunha economía que quere medrar con talento, internacionalización, innovación e traballo ben pagado. Medrar económicamente permite afrontar a segunda gran crise que aínda pervive entre nós, que é a crise social. Señorías, é certo que a crise e a súa principal consecuencia, o paro, deterioraron e deterioran a igualdade na nosa sociedade. E por iso que máis perxudicou a igualdade na nosa sociedade foi que máis emprego destruiu no pasado en Galicia e en España. De acordo, sin embargo, cos índices que coñecemos, o diferencial de desigualdade reflicte unha Galicia máis igualitaria que a media de Europa e que a media de España. E pode verse perfectamente co índice de distribución da renda S80, S20, índice europeo, é dicir, analizando a evolución dos ingresos acumulados polo 20% máis rico da sociedade fronte aos acumulados polo 20% máis pobre. Galicia pasou entre 2008 e 2015 do 4,0 ao 4,5 e aí 0,5 de deterioro da igualdade. Pero queda lonxe da media da Unión Europea a 27, que está no 5,2, e moito máis lonxe da media española, que é do 6,6, cun deterioro moi superior ao de Galicia, porque desde o 2008 foi de 7 décimas e non de 5. A crise e fundamentalmente o desemprego deterioraron a igualdade, pero estes datos amosan que Galicia é unha sociedade máis igualitaria que a española e mesmo que a europea. En primeiro lugar, porque funciona a redistribución persoal da renda no conxunto de España. Se, como sinalei antes, o PIB per cápita creceu, no ano 2014 estaba no 88,1 de España,
mentras que a renda bruta disponible dos fogares per cápita, é dicir, a capacidade real de gasto, estaba no mesmo ano no 92,5 da media España 100. É dicir, Galicia tiña xa no 2014, último ano que se pode comparar, máis capacidade de gasto per cápita en termos medios do que podía ter en termos de produción per cápita. En segundo lugar, porque está a funcionar a redistribución da renda a nivel interterritorial. Os efectos combinados do gasto público do Estado, un Estado que invirte en Galicia na segunda comunidade per cápita que máis inviste nos orzamentos deste ano, os efectos combinados do gasto público do Estado, das políticas comunitarias de cohesión, do proceso fiscal e do sistema de financiamento autonómico fan que Galicia sexa unha comunidade con saldos fiscais positivos, de acordo coa última balanza coñecida, a do ano 2014, 3.700 millóns de euros. É un resultado semellante ao de calquera país desenvolvido democrático que cree na redistribución da renda e no estado de benestar como instrumentos para acadar unha maior xustiza social. Por iso, cando falamos de cupos, e xa non digamos de apoiar a independencia das rexións ricas de España, de que estamos exactamente a falar? De defender a igualdade e a redistribución da renda nun Estado social e democrático de dereito ou de defender a ausencia de redistribución no contexto duns mercados libres e abertos? E quen defende a Galicia mellor? Quen antepón unha presunta solidariedade ideolóxica cos independentistas cataláns ou quen antepón a redistribución da renda entre persoas e territorios para corrixir os efectos desiguais que xeran uns mercados abertos? Señora Pontón, quen está máis na realidade? Quen ve unha España, a Galicia, nunha España social, democrática e solidaria ou na suposta colonia dun imperio estranxeiro? Nós pensamos que estamos na realidade e por iso defendemos a unidade dun Estado solidario. Porque non temos dúbida, defende mellor os intereses de Galicia e de todos os galegos quen antepón os principios de redistribución e xustiza social no contexto dunha España e dunha Europa de mercados abertos que quen por prexuicios ideolóxicos favorece e apoia movementos insolidarios. En comunidades autónomas beneficiadas ao longo do tempo polo funcionamento dos mercados, que non sempre foron libres ni abertos, como foi o caso dos tempos do franquismo, e defenden agora, desde unha posición de maior riqueza, unha ruptura do poder fiscal do Estado, poder fiscal do que depende a materialización da redistribución da renda e da riqueza en España. Señorías, a mellor resistencia da Galicia ante a crise social tamén ten moito que ver co esforzo feito desde este goberno, que priorizou as políticas sociais e o mantemento do estado de benestar sobre outras actuacións. Señores da oposición, que nos acusan de ser antisociais e de non ter preocupación pola xente que o está a pasar peor. Estamos dispostos a afrontar calquera comparación coa situación que nos deixaron no 2009, cando a Xunta tiña o maior volumen de recursos da súa historia. Dedicamos moitos máis recursos ás políticas sociais. Inclusión, investimos en 2017 107 millóns de euros, 9 máis que no 16 e 73 máis que no 2009. Dependencia, 336 millóns de euros, 13 máis que o ano pasado e 210 máis que na época en que vostedes gobernaban. Discapacidade, 95 millóns de euros, 2 millóns de euros máis que no ano 2016 e 30 millóns de euros máis que cando gobernaban a esquerda. Familia, un 126 máis de gasto ata chegar aos 123 millóns de euros e 10 millóns de euros máis que o ano pasado. Iso permítenos, esta preocupación, esta conciencia, permítenos, como anunciou o presidente esta mañá, o adianto do obxectivo de ter 60.000 dependentes atendidos ao final da legislatura ao ano 2018. Sempre cando o Estado, como esperamos que faga, cumpra cos seus compromisos recentemente adquiridos, porque temos incrementado, ademais, o noso compromiso na materia. En prazas, escolas infantís creceron un 75% desde o 2009, centros de día as prazas creceron un 141, residencias de maiores un 22, centros de Alzheimer un 81, prazas de discapacidade un 16, unha media, un total de todas as prazas se incrementou no 55%. E, ademais do gasto social específico, o Goberno tamén e o Grupo está disposto a resistir calquera comparación en relación coa sanidade e a educación públicas, sexa co pasado ou sexa co presente das restantes comunidades autónomas. A mellora da sanidade pública en Galicia, pese á crise, é unha evidencia.
Evidencia que se pode ver nos 34 centros de saúde rematados, os 2 que están en construción, nos hospitais da Coruña, de Lugo, da Mariña, de Ourense, de Vilagarcía e pronto nos de Pontevedra, Santiago e Ferrol. E no de Vigo, ese hospital que ia ser privado e resulta que é público, e que ia ter un parking municipal público e resulta que non ten parking municipal público. Evidencias tamén polos informes que avalían o grado de satisfacción da sanidade pública española, que lembremos que é a 4ª mellor do mundo, de acordo coa revista The Lancet, a par de países como Noruega, Suecia ou Finlandia, porque non sei que miramos para Noruega en pé de igualdade cando falamos de sanidade. Temos unha sanidade ao seu nivel. De acordo co barómetro sanitario, en atención hospitalaria os galegos opinan que é boa, moi boa, nun 94,70%, cando a media española é de 83,80%, e mesmo o barómetro da Federación da Asociación de Defensa da Sanidade Pública, Galicia, que figuraba no ano 2009 no posto 11 das 17 comunidades autónomas, figura no 2017 no posto 8. Señorías da oposición, xa está ben de mentir sobre a sanidade pública e o PP. Dixeron que íamos a cobrar por ir ao médico, como por certo se sigue cobrando en Portugal. Dixeron que íamos pechar os hospitais comarcais e os puntos de atención continuada. Dixeron que os médicos ian cobrar polas altas. E dixeron que o hospital privado de Vigo non se iba a facer pola creba da UTE constructora. Aí hai unha verdade, é que non se fixe un hospital privado, senón un gran hospital público, Álvaro Cunqueiro, onde, por certo, tampouco se cobra polas camas dos acompañantes, como tamén dixeron nesta Cámara que íamos facer. Tratándose de sanidade, o piar fundamental do noso sistema de benestar, un pouco de responsabilidade é o que fai falta, especialmente ante a tramitación dunha reforma da Lei de Saúde, aínda en fase de, xa pasadas as fases de alegacións, que aínda non entrou nesta Cámara, que beneficiará aos pacientes, mellorando desde a proximidade aos servicios dos hospitais comarcais, a participación con novos órganos de representación e consolidará un modelo, o da SEOXI, que teñen xa aforrado máis de 260.000 desplazamentos desde as comarcas aos hospitais das cidades. Máis de 1/4 de millón de Xosé Marías e de María Xosés que non se tiveron que desplazar do centro no que están, da vila na que viven, ás cidades. Falando de fotos, hai quen pode exhibir fotos interesantes en manifestacións con persoas tamén moi interesantes, persoeiros do País Vasco, etc. Eu vou dar unha foto da sanidade pública e da privatización do PP. Concertos sanitarios, o bipartito se incrementou un 44%, é dicir, os deixou en 212 millóns de euros. No período 2009-2016 baixaron un 8,76%, están en 193 millóns de euros. Eu non sei quen privatiza, pero esta sí que é unha boa foto. A foto de quen apoiaba a xestión que acabo de narrar e que agora nos critica a nós por supostas privatizacións. Señorías, estamos a superar a crise económica, estamos a loitar pola mellora do estado de benestar para loitar contra a crise social, como garantía dunha sociedade máis xusta e equitativa e que brinde máis oportunidades a todos. Evidentemente, como no debate de investidura, poden pensar e argumentar que estamos continuando a facer as mesmas cousas que comenzamos a facer no 2009. Efectivamente, porque dan resultado, porque os galegos e os galegas as valoran positivamente elección tras elección, e porque valoran especialmente que cumplamos as nosas promesas electorais. Recordemos algunhas. 14 de setembro de 2016, Feijóo anuncia que Galicia ampliará un ano máis a tarifa plana para os autónomos. Xa está feito. 16 de setembro de 2016, Feijóo anuncia impostos cero para os mozos, familias numerosas e persoas con discapacidade na compra de vivenda en concellos de ata 20.000 habitantes. Xa está feito, xa veu na Lei de Orzamentos presentada no mes de xaneiro. 19 de setembro, Feijóo anuncia unha estrategia de rehabilitación de cascos históricos. Xa está feito, o 25 de abril compareceu neste Parlamento a conselleira para explicar as medidas que se están a executar cos case de 40 millóns de euros que os orzamentos deste ano destinan á rehabilitación. 20 de setembro, Feijóo comprométese a estender o plurilingüe e a educación infantil e a formación profesional. Xa está feito, por primeira vez este ano, hai educación plurilingüe en educación infantil e en formación profesional. Todo isto, por certo, sempre co voto en contra de todos os grupos da oposición. O 21 de setembro, Feijóo prometeu axudas a pequenas explotacións
pechar 132 procesos de concentración parcelar e apertura de 30 casas niño no rural, non só está en marcha, sino que as 30 casas niño están abertas, pedimos que se ampliaran as casas niño, vostedes votaron en contra, pero xa están tamén en marcha outras 30 casas niños que van a permitir ter no rural servizos de conciliación neses concellos que non é tan fácil. Isto é un pequeno resumen do último ano. A oposición tamén leva un ano no mesmo. Ou mellor dito, máis que de continuismo, de persistencia, pero de persistencia precisamente en aquilo que lles fixo estar na oposición, no mesmo discurso apocalíptico e maniqueo que os galegos se rexeitaron en 2012 e en 2016. Voulle poñer algún exemplo do seu discurso da catástrofe. Pensaron que tiñan un filón con Ferroatlántica, o PP vendía o país ás grandes empresas. O señor Villares chegou a decir nesta Cámara nunha mostra de prospectiva tan acertada como cando augurou 30 diputados para o grupo de En Marea, que o señor Villar Mir tiña xa asegurada a autorización, xa a comprou hai tempo. Nos afirmamos que a Xunta actuaría conforme a legalidade, e así o fixo. Converteron o maior problema de Galicia a reorganización de 3 centros educativos nun país con máis de 1000 centros. Non callou e o curso empezou con absoluta normalidade. Quixeron alarmar co novo plan de transporte, colocándose voluntaria e involuntariamente na mesma trincheira os que falan de amigos que o grande lobby empresarial do sector. Fracasaron de novo. E o seu novo cabalo de batalla é un borrador do anteproxecto da Lei de Saúde, cuxos efectos xa soan que van a ser tan apocalípticos como todos os anteriores. A Lei de Saúde, por certo, vostedes derrogaron nada máis chegar ao goberno ao 100% da Lei de Saúde do goberno popular anterior. O que estamos a facer é reformar 20 artigos dunha lei que ten 140 artigos. Bueno, pois evidentemente vostedes saben facer leis e nós non sabemos facelas, pero cando vostedes as derrogan ao 100% debe ser que son moi bons, e nós cando derrogamos 20 artigos de 140 para mellorar a lei, pois parece que estamos destruindo a sanidade pública. Vostedes poden derrogar todo feito por nós, pero nós temos que manter inmaculado todo o que vostedes deseaban. Por qué? Pois porque encima vostedes son os máis bondadosos e nós somos os malvados. Vostedes están co pobo, nós cos grandes intereses empresariais. É unha mensaxe sinxela, simple e evidentemente falaz e maniquea, o que nos leva á última dimensión da crise a que fixen referencia ao inicio da miña intervención, a crise política. Decía o gran Svetan Todorov, recentemente falecido, no seu Os inimigos íntimos da democracia, que esta democracia é en primeiro lugar un réxime no que o poder pertence ao pobo e que por iso é un réxime no que todos os cidadáns teñen os mesmos dereitos. En segundo lugar, que as democracias modernas son liberais cando este primeiro principio se lle engade outro, e que parte da capacidade de actuación das persoas está condicionada polos poderes públicos, pero outra gran parte permanece nas súas mans. Tamén, di Todorov, as democracias apelan a determinada concepción da actividade política, e tamén, nese caso, intentan evitar os extremos. Por unha parte, a diferenza das teocracias non prometen aos seus cidadáns a salvación, nin lles impoñen o camiño a seguir para conseguila. O seu programa non inclúe construir o paraíso na terra e dase por sentado que toda orde social é, por definición, imperfecta. Porque a democracia implica a idea de que é posible mellorar e perfeccionar a orde social gracias aos esforzos da vontade colectiva. Democracia caracterízase, según Todorov, non só como se institúe o poder e pola finalidade de acción, senón tamén por como se exerce. Porque non se deben confiar todos os poderes, por lexítimos que sexan as mesmas persoas, nin deben de concentrarse nas mesmas institucións, como por certo fai a lei de desconexión catalana. É fundamental, por exemplo, que o poder judicial non estea sometido ao poder político. Desta maneira, Todorov afirma: a vontade do pobo tropeza cun límite de outra orde. Por isto, para evitar que sufra os efectos dunha emoción pasaxeira e dunha hábil manipulación da opinión, debe axustarse aos grandes principios definidos tras unha madura reflexión e consignados na Constitución do país. E así conclúe Todorov: os perigos inminentes á idea de democracia proceden do feito de illar e favorecer exclusivamente a un dos seus elementos constitutivos. O pobo, a liberdade e o progreso son constitutivos da democracia, pero se un deles se prima e se olvidan os outros, entón o que temos cando é o pobo é populismo, cando é a liberdade, entón o que temos é ultraliberalismo,
E, cando falta o terceiro elemento da democracia, o que temos é o mesianismo. O ultraliberalismo xa mencionei que foi a cerne da crise. E populismo e mesianismo son as ameazas subxacentes á crise política que está a desestabilizar España e que poden prexudicar gravemente a nosa recuperación económica. E cando falo de populismo e mesianismo, permítenme unha nova cita literal que axuda a comprender cal é a situación actual. Cito: existían posibilidades para un populismo de esquerdas en España? Se asumimos que baixo determinadas condicións se pode xerar discursivamente unha idea popular politizable electoralmente, no noso país dábanse as condicións. Tratábase, no noso caso, de sumar as novas demandas derivadas da crise en torno a un liderazgo mediático capaz de dicotomizar o espazo político. Continúa, a análise das experiencias acontecidas en América Latina provéronnos de novos instrumentos teóricos para interpretar a realidade da crise española, enmarcada no contexto do sur de Europa, área que desde 2011 empezamos a crer que se atopaba nun proceso de latinoamericanización entendido como apertura dunha estructura de oportunidade política. Conseguimos estar moi ben preparados cando apareceu o ingrediente imprescindible da hipótese Podemos, a posibilidade de liderazgo dunha figura mediática que disfrutaba dun altísimo nivel de notoriedade en España. E como quere esta figura mediática, máis ben mesiánica, usar os más media para dicotomizar e dividir a política española e provocar unha latinoamericanización da política en España? O propio autor responde: a denuncia da corrupción como modelo económico e político das élites que encarna o PP, os malvados, dicotomiza o escenario electoral e sitúa a elección entre continuidade e cambio nos termos nos que nos interesa. Fin da cita, autor Pablo Iglesias Turrión. Revista New Left Review. Desprazar ao rival, convertilo en inimigo para confrontar, populismo. Iso é o obxectivo. Eu creo que, despois de dito isto, é fácil comprender e explicar o comportamento de algúns dos membros desta Cámara. Traer a unha sociedade consensualista a división, a confrontación, o agravio e a denigración, propalalo, como se fixo coa desregulación financiera, aproveitando a existencia de novas tecnoloxías da comunicación nas que, na ausencia de controis de veracidade ou xornalísticos, se crean posverdades ou realidades alternativas que vilipendian ao rival electoral, é o que fan estas señores. Por exemplo, como coa corrupción. Saben vostedes cal é a comunidade autónoma con máis cargos de corrupción imputados por corrupción en España? É Cataluña. Xusto a comunidade onde o PP ten menos poder de todo o Estado. ...303 imputados. Saben cal é a segunda que ten máis imputados por corrupción? A segunda comunidade no que o PP ten menos poder, Andalucía. 153 imputados por corrupción. Cataluña ten o doble que Madrid, que ten 145. E saben en Galicia cantos hai? Hai 20. 20 son os que hai en Galicia. Non vou a facer unha análise cualitativa porque evidentemente respecto ao dereito á presunción de inocencia e se eleximos por orden de importancia ao mellor tampouco sae o PP nos que están imputados en Galicia. Pero estos son os datos. A vostedes non lles importa a verdade. Vostedes falan de miles de imputados. Estos datos son a memoria oficial do Consello Xeral do Poder Judicial. Non son os tuits de vostedes. E poño a corrupción como un exemplo de que a vostedes a verdade é o que menos lle importa. A vostedes o que lles importa é a posverdade, crear falsas imaxes e denigrar ao rival político que se converte en inimigo. Que non son inimigos nosos, que son inimigos da democracia. Por iso comecei citando a Todorov. Esta filosofía política aplicada consciente premeditadamente é o que explica o comportamento de algúns dos membros desta Cámara. Nalgúns casos eu estou sorprendido, máis que nada, pola profesión e pola actividade profesional de quen practica, que nos vai deixando unha serie de frases nesta Cámara
que van pasar a antoloxía. Igual que se dixo que primeiro hai que determinar as necesidades que por definición son infinitas para despois ter os cartos, co cal nunca vas a topar os cartos porque as necesidades son infinitas. Hoxe deixou outra tamén para a historia da filosofía xurídica, que é exactamente o que dixo foi que a lei, como dixo, que hai leis inxustas. Isto se di nun Estado democrático por parte dun xuiz democrático. É dicir, resulta que a lei, por definición a expresión da vontade popular, que expresa a idea que o conxunto da sociedade ten da xustiza, é inxusta. E quen di que é xusto, señor Villares? O bispo? O monarca? O miramos nun tratado de dereito natural? Ou simplemente lle preguntamos a vostede por que xuiz? Esa é a pregunta. Señor Villares, nos seguimos creendo na democracia. O populismo tamén, por desgracia, chegou a Cataluña, onde o nacionalismo trazou o seu eixo dicotómico e o seu discurso denigratorio contra o conxunto de España e as súas institucións. Así xorde o España nos rouba ou España nos oprime ante a incapacidade de afrontar a crise responsablemente, como fixo Galicia e como fixo tamén o País Vasco. Unha denigración e sinalamento que lembra xa a día de hoxe, desgraciadamente, os episodios máis negros da historia contemporánea europea. Señor Presidente da Xunta, agradecemos, compartimos e apoiamos a súa firme declaración da defensa da orde constitucional e estatutaria fronte aos riscos que plantexan os desafíos nacionalistas e populistas e a súa posible reacción centralizadora. Non nos opoñemos ao diálogo, ao contrario, fomentámolo día a día nesta casa e continuarémolo facendo porque para nós o diálogo e a procura do consenso son intrínsecos á nosa forma de facer política. Diálogo sí, sin renunciar aos grandes principios que cimentan toda a orde social democrática e equitativa, que son a igualdade, a equidade, a liberdade e a solidariedade. E defendemos e practicamos o diálogo precisamente porque, como dixo esta mañá o presidente, nos miramos a Galicia. Miramos as súas xentes, aos nosos veciños, que arelan ter un traballo digno, un futuro mellor para os seus fillos e un sistema de protección social que axude a quen o precisa. Veciños e galegos que tratan e respectan educadamente a todo o mundo, mesmo cando teñen suficiente confianza como para tutear a quen se encontran por la rúa. Que saben que eses obxectivos só poden acadarse se rexe o Estado de Dereito que garante a paz social, porque a inmensa maioría dos galegos e galegas comparten, como nós, o que un gran demócrata, outro presidente dos Estados Unidos, deixou dito nunha das súas últimas intervencións públicas antes de caer morto en Dallas. Calquera persoa que tivera estudado historia ou os conflictos sociais do presente, tivera estudiado ética ou civismo ou as ferramentas que influen en calquera conflicto, sabe que só desde o respecto á lei é posible que os homes libres poidan vivir xuntos en paz e progreso. Díxen. Gracias, señor.